eu nacín no mar. Estamos máis debaixo d'auga que en riba. De pequeno, cando viñamos pa aquí pa o son, botaba o día e a noite no muelle, tiña que vir miña abuela a buscarme, que senón non iba pola casa. E como sarna con justo non pica, seguimos a estirpe. O do mar, ahora mismo, é pura vida. Eu sempre buceei, é a pesca submarina. Eu do meu hobby fixen a miña profesión. Eu creo que, aínda que nacera outra vez, que isto sería o meu medio de vida, e disfruto del. Isto é o meu, o sea, debaixo da agua, eso. A xente no mar buscou calidad de vida. Cos horarios que tes, dache tempo todo. Eu xogo fútbol tamén, e dache tempo a ir a entrenar, ir ao gimnasio, xa tes tempo todo. Temos unha flexibilidade de horario moi boa, que ao final 4 ou 5 horiñas estás listo. E colleramos relevo porque teñen futuro, e serían eles os seus jefes, que non teñen que depender de terceiros, sabes? Dependen deles, e o que traballen é o que van a generar. Al final depende todo de ti, de pescar non depende nin da rede, nin nada, de ti, das mans. Si as cousas se fan con cabeza e con aquela te sentido, o mar ten futuro. E a nosa oficina todos os días é respirar aire puro, e o paisaje que temos aquí, eso non hai cartos que o paguen.